Bo día a todas e a todos. Estamos hoxe aquí na 11 edición das Conversas no Lar. Levamos xa 11 convidados e convidadas que, bueno, da xente máis diversa relacionada con Betanzos, que ten relevancia por algunha cuestión. Emitimos desde o local do Lar de Unta, na Mesopotamia galega, rodeada polo Tigris e o Éufrates, os ríos Mandeo e Mendo, neste lugar privilexiado, na coroa do Castro de Unta. Hoxe temos un convidado que para nós é moi importante para o Lar de Unta, e comentábamolo antes, porque a razón de ser do Lar de Unta é a defensa da cultura galega en todos os seus aspectos, desde a gastronomía, a cultura musical, o patrimonio e o casco histórico de Betanzos. E chegados a este punto, o do casco histórico, que é mellor que o presidente da Asociación de Amigos do Casco Histórico de Betanzos, Juan Gómez, que temos hoxe aquí, e a quen saludo, benvido. Moitas gracias, moitas gracias. Bueno, vamos un pouco hoxe a comentar do casco histórico e de algunha cousa que vai xurdindo, porque estas conversas, como sabedes por outras edicións, que de seguir algún tipo de conversa, son conversas informais, non se trata de facer aquí un tratado de nada, sino xenerar opinión e xenerar, bueno, un pouco de debate tamén a nivel social sobre distintas cuestións que atinxen a realidade actual de Betanzos. Bueno, hoxe, pois eso, repito, decía que toca casco histórico, así que, nada, bo día, outra vez. Bo día. Empezamos por un pouco preguntarche que a Asociación de Amigos do Casco Histórico, como xurde, en que ano, como se veu desenvolvendo a súa labor non ao largo deste tempo e que é o que pretendedes. Fainos así un pequeno resumo, un pouco de, para situarnos, non? Despois entramos xa máis a tratar a temática concreta do casco. Bueno, en primeiro lugar, eu quero, antes de contestar, quero agradecer a convidarnos a min a estas conversas no Lar, que realmente estades a facer un traballo magnífico, e creo que hai que poñer moito en valor todo o que estades a facer. E, bueno, xa para meternos en materia, pois, bueno, o tema da asociación do casco histórico, é certo que eu entrei un poquinho máis tarde, non? Pero a Asociación de Amigos do Casco Histórico de Betanzos nace aló polo ano 2009. Bueno, pois a situación que había no casco histórico pois era bastante, bueno, preocupante, non? Despoboación e demais. Entón, bueno, nace un pouco pola preocupación desa situación preocupante que xudía tanto nas vivendas como no despoboamento que había. Un grupo de persoas, de veciños da zona, deciden crear unha asociación na defensa do casco histórico, que no seu momento foi Antonio Asensi, médico de Betanzos, e que fundou xunto con... Estuvo aquí nas conversas, sí, falamos algo deso. Vino tamén, e a verdade é que xunto con todo ese grupo de directiva que conformaron no seu momento, fixeron un traballo inconmensurable, puxeron en valor o casco histórico e empezaron a traballar con moitísima documentación, empezar a, o objetivo de poñer a xente un pouco en alerta e de mobilizar, non? De que non se viva de costas ao casco histórico. Naquele momento, pois, un pouco era como ese esquecemento, como a construcción nas zonas novas e todo isto, non? Entón, pois, bueno, naceu nesa época. E, bueno, ali polo ano 2012 foi cando eu entrei na asociación. Si, un pouco tamén pola preocupación que existía, non? Eu non pensaba que pudera eu aportar moito, non? Naquele momento, pero sí que axudar, non? E atopeime con... Naceu un pouco como unha necesidade, non? Me estás contando, non? Sí. Dada a situación. E ti crees que a evolución desde aqueles tempos que naceu a asociación até agora, como ves a situación? Mellorou? Foi, de alguna maneira, tamén seguiu co declive, aínda que fora outro ritmo? Como ves o asunto? Velo de unha maneira optimista ou pesimista ou nin si nin non? Bueno, a verdade é que houve varias fases, non? Eu, claro, en 2012, estamos nos 2025, pois claro que pasaron moitos anos e houve fases. Houve unha fase onde vimos que parecía que co traballo tamén da asociación, que sí que é certo que parecía un pouquinho de mellora, non? De feito, algunhas iniciativas que puxémonos en marcha tamén para reactivar a actividade comercial, e consideramos que sí que tuvo certo éxito, porque nesa iniciativa, pues, bueno, era falar os propietarios dos baixos comerciais, que nos cederan, decoralos un pouquiño, e poñer en
valores os baixos para crear, digamos, un movimento de persoas no casco histórico e que resulte un pouco comercio. E sí, bueno, actuamos en 11 baixos comerciais e, bueno, 7 novos negocios que apareceron. Pois sí, houve unha fase uns anos que nese momento parecía como un rexurdir, pero sí é certo que de uns anos esta parte volvemos a ver outra vez un pouquinho de declive, non? Pero tamén é preocupante a situación. O problema é que, ao mellor, non sei se estás de acordo comigo, é que ao mellor unha asociación tamén se ve impotente para levar adiante iniciativas realmente de calado, non? Sí, entón, totalmente. claro, ao final teñen que ser as institucións as que se volten e se mentalicen de que a cousa hai que dar outra vida, non? Sí, sen dúbida. Aquí comentaba algún convidado que tivemos que, claro, o tema o traslado de moita población que residía aquí á zona da Condesa, cando se construíron esas casas, pois xenerou tamén un incentivo, non? Nese abandono do casco histórico, non? De perda de habitantes, é certo que algunha era infravivenda, non? Porque estaba moi deteriorada e que realmente melloraron a súa calidade de vida, pero que tampouco as institucións ao mellor fixeron moito, non? Para contrarrestar, non? Esa tendencia, non? E a mí o que me sorprende, e seguramente ti saberás tamén, é que estás falando dos anos, cando se montou a asociación con esa preocupación, dos anos 2009 en diante. Anos antes, en moitas vilas de Galicia, sin ir moi afora, iniciaron un proceso de rehabilitación de cascos históricos. Sí. Procesos, ademais, exitosos en moitos casos. Absolutamente. Vímolo en Nayarit, vímolo en Pontevedra mesmo, unha cidade que, bueno, o modelo de Pontevedra é, desde logo, non sei, é top, porque tivo premios a niveles internacionais, europeos, e bueno, independentemente de política, por suposto, pero que está ben, que ten premio, é un modelo así. Pero ti, que opinas sobre que pasou aquí para que, habendo modelos, e vendo como vían os cidadáns, e vía todo o mundo que había vilas, cidades, incluso vilas máis pequeniñas e con menos capacidade posiblemente que Betanzos, que evolucionaba, que pasou en Betanzos para que se quedara estancada e non se sumara esa corriente que ademais naqueles tempos viña diñeiro de Europa, viña diñeiro de moitos sitios? Que pasou? Sí, a ver, fai unha análise, a ver, non teñas medo, non des nomes ni molestes a ninguén que se poda cabrear, pero no, claro, de logo que non. Isto tampouco é unha cuestión de cabrear a ninguén. É verdade que todo isto do casco histórico, especialmente nesta última tempada, trae moita controversia, non? Pero é certo que naquel momento, porque aquí en Betanzos non me fixe, bueno, evidentemente é unha opinión máis, non é unha opinión máis que non é nin experto de nada, non? Pero sí creo, na miña humilde opinión, que por que non se seguiu esos modelos que había? Bueno, en parte, a miña percepción un pouco porque como que se deixou ir un pouco, non se centrou un pouco nesos modelos, como que se viviu un pouquinho de cara ao casco, como que se pensaba que, bueno, que isto iba a seguir rodando normal, a pesar da despoboación, pues que en algún momento todo iba a volver ou se iría facendo cousas, pero que non se facía. E bueno, evidentemente, escapaseme un pouquiño porque non se moveron as institucións en aquel momento para tirar hacia adiante. Eu penso que foi como sei, un pouco a sinerxia que había, a evolución que existía de despoboamento, e como que aquí en Betanzos non se pensou, ou non sei como explicalo, non se parou a analizar de verdade e darse conta da realidade que se estaba a percibir aquí no casco histórico, e como que nos pillou un pouco tarde, non? A percepción que teño, que se pegou a percepción do que existía, viuse tarde, e cando se viu tarde, pois os mellores os fondos que se podían percibir da Unión Europea xa non chegaban, ou non chegaban tanto, entón claro, aí xa vas a remolque, non? E non crees que nas forzas políticas, xa non vou entrar no concreto de unhas e outras, non che parece, eu polo menos como veciño de Betanzos, me falta que me cheguen as forzas políticas con un modelo de cidade para Betanzos.
un modelo de futuro a longo prazo, Bueno, porque hai cousas que non se fan en 4 anos, un mandato, absolutamente. pero que sí que hai que marcar de alguna maneira un camiño a seguir Sí, sí. e se é posible consensuado, ¿no? de máis ou menos que non chegue unha, ahora cambiamos, ahora non cambiamos, porque ao final eso supón retrocesos, pero que sí hai cousas básicas polo ben do conxunto que sí se podería chegar a un acordo e tirar por ese camiño sin polémicas, sin meter paus nas rodas, etc. Pero eu, aparte da falta dun plan xeral que é vital para moitísimas cousas, a falta dun plan xa definido e concreto para o casco histórico, a falta dun plan de turismo como é debido, porque estamos vendo agora os problemas que se están xenerando, se está masificando e estamos entrando nesa vía que agora moitas vilas están rexeitando, non? De turismo masificado que ao final é pouco selectivo e que ao final acaba sendo turismo de bocadillos, mochileros e visitantes que se marchan, en vez de, bueno, de alguna maneira, xestionar todo eso, marcar o camiño desde aquí e que non nos veña imposto desde fora así sin control, e todo eso. Non é unha falta, en xeral, unha falta de planificación do que somos, de onde vimos e a onde queremos ir, como decía a canción de Sinestro Total. Sí. A verdade é que eu creo que sí, porque ademais dentro da propia asociación do casco histórico xa dentro dos seus comezos, cando Antonio Sensi e toda a directiva que conformaba esta asociación, naceu para reivindicar precisamente o que acabas de falar ti, non? Ese plan integral de rehabilitación que necesitaba Betanzos e o seu casco histórico. É dicir, é repetir un pouco o que acabas de mencionar, non? É dicir, que se buscaba ese plan consensuado por todas as forzas políticas con representación no Concello, que fose consensuado en un plan a corto, medio e longo prazo que establecera as directrices do que tiña que ser a rehabilitación, do que tiña que ser a mobilidade, do que tiña que ser o turismo, mobiliario, dicir, cableado que, bueno, vemos que afea un pouco tamén o entorno. Eu creo que isto foi unha reivindicación moi grande, non? Naquele momento, bueno, evidentemente se nos traslada que iso é poñer moita pasta en riba da mesa e é certo, pero aí é onde eu retomo o que dicía antes, non? É dicir, penso que se veu un pouco tarde o tema do casco histórico, porque claro, era moita pasta para poñer en riba da mesa, pero que isto, se o mellor se fixera antes, cando chegaban fondos da Unión Europea, se o mellor igual se podía levar a cabo, pero creo que chegamos tarde. Bueno, agora chegaron fondos da Unión Europea e hai outra polémica por como se empregan eses fondos. Pero esas polémicas, vamos a deixar para máis adiante. Vamos a deixar un poquinho máis adiante. Aí atrás, cando fixemos as xornadas de arquitectura e patrimonio, que facemos cada ano, un dos ponentes, este ano foi sobre a muralla de Betanzos, a muralla medieval. O ponente, que ademais é un arquitecto da Universidade da Coruña que vive aquí en Betanzos, non lembro o nome, pero bueno, que me perdone se está vendo, falaba de que, bueno, se non hai un plan ademais consensuado, trasladado con transparencia a todos os axentes da vila, a todos os ciudadanos, os comerciantes, a todo, pois que eso non quere decir que lles dese a razón a todos, nin que teñas que cumprir o que pide cada un, porque eso era unha toleada, pero que sí que ten que haber transparencia no que se fai, porque senón os ciudadanos non o van a entender. É dicir, que falábase de rehabilitar en parte a muralla, de tal, e él decía, por favor, non toquen nada. Para facer tonterías e para facer cousas que non teñen sentido, deixen as cousas como están. Entonces, claro, aí a onde vamos? Que é un pouco por onde se quero levar a pregunta. Non tes a sensación de que as actuacións que se están facendo agora mesmo no casco histórico non son un pouco froito de ocorrencias? Porque non están sustentadas nun plan ben elaborado, a anos vista, que marque de alguna maneira tamén a temporalización das cousas que hai que facer dunha maneira organizada, etc. E que ao final nos enteramos pola prensa cando as cousas xa están postas, o sea, coa falta de transparencia, cousas que non se explican e que esteñamos de acordo, non esteñamos de acordo, acabamos sorprendidos, pero isto que é, non? Que é o que veu pasando. Eu creo que isto, evidentemente, hai, de meu punto de vista, hai un problema. Que todo nos leva
o mesmo, o que tanto leva esta asociación reivindicando dese plan integral, non? Agora, pois é certo que están co renovación do PEPOCH, pois, bueno, se non hai plan integral, pois bueno, ven que fagan unha renovación do PEPOCH que é moi urxente, pero eso xa o trataremos máis grande, pero que sí creo, e é absolutamente fundamental, é que ese plan tiña que existir, e tiñase que sentar todos, e con sinceridade. Xa sei que isto a mellor pode sonar a vivir en los mundos de Yupi, pero máis aló de vivir nos mundos de Yupi, tiñan que sentarse todas as forzas políticas con representación de maneira sincera. Deixemos as controversias, deixemos as confrontacións ou idearios políticos a unha parte, que estamos nunha vila. Ao fin e ao cabo, pois bueno, podes tirar hacia un lado hacia outro, pero ao fin e ao cabo temos que mirar polos intereses dos veciños e da propia ciudadanía e do casco histórico que temos en Betanzos, non? Si se sentan con sinceridade a elaborar ou a poñer as bases de un plan, evidentemente, cando chegan esos fondos, ti tes unhas directrices que seguir. Se ti sigues eso, pois xa non é que a xente diga, bueno, pois que foi unha ocurrencia desto. Bueno, máis a ocurrencia, pois claro, se ti non tes ese plan establecido de maneira consensuada con todos, que todos evidentemente van a pedir unhas exixencias, pois eu quero que sexa isto, eu quero que sexa o outro. Bueno, pensemos unha cousa, todos temos que perder un pouquiño para chegar a un acordo común, e perdendo todas as forzas políticas un pouco da súa parte, estou convencidísimo de que se podería chegar a un punto de acordo, de encontro, para marcar esa directriz, esa liña que é tan necesaria. Si eso se fai, logo chegan esos fondos, como acabas de comentar, é claro que decimos, oye, acaban de chegar estos fondos, pero xa temos isto, xa temos esa liña marcada. Adiantarse un pouco. Temos que anticiparnos. Claro. O problema é que Betanzos non se anticipa. Non sei, penso que isto acaba converténdose un poquinho en un lastre. Quer dizer, eu tampouco me vou a poñer nin a criticar a uns nin a outros, que aquí non estamos para criticar, estamos para dar ideas en positivo, para aportar, para botar unha man e para tirar para adiante. Pero sí é certo que hai que analizar o que se fai mal de atrás, ou o que creemos que se fai mal de atrás, para decir, oye, mira, temos que poñernos un poquinho en cintura, poñer as bases e dar un cambio, dar un xiro, porque que senón, independentemente que sexamos que están agora ou que estuveran outros, iban ir cada un a actuar pola súa conta, e isto non nos leva a bo porto, non? Claro. Bueno, de todas maneiras, calquera actuación que se fixera nos cascos históricos por aí adiante sempre xeneran controversia e polémica. Calquera obra, calquera obra, non? Pero sí que é certo que hai asuntos que deberían de ser urxentes e que non deberían de supoñer moitos cartos, que é evidente que un casco histórico require. O tema do cableado, en moitos casos amarrados cunha corda, como pasa aí na Ponte Nova, na Ponte Bella, ou todo eso, bueno, eso é algo vital, que deberíase de ter acometido, xa hai moitísimo. Bueno, levámoslo reivindicando moitos anos. Sobre a polémica logo do mobiliario, do último mobiliario, eu, máis que centrarme no diseño de ser máis bonito ou máis feo, porque eso sempre vai a xenerar para gustos e tal, sí que hai unha cousa que noto, non? E que, bueno, é a miña opinión, pero penso así, creo que un casco histórico medieval merece materiais nobles. Totalmente. Merece pedra, merece madeira, e merece ferro de fundición, da poder ser, e non chatarra. Perdonade polo chatarra, pero é a sensación que dá de pouca calidade o que se instalou agora, non? A sensación que nos temos. Entón, e despois, me parece un exceso de mobiliario. A mí me parece que non facía falta tanto, nin encher tanto, nin tanto, porque o valor dun casco histórico é o seu propio patrimonio. A fachada dunha iglesia, o pórtico dunha iglesia, xa é de por sí algo que hai que preservar e que ten que quedar aberto á vista e non tapado por macetas de árbores nin cousas así. Ti que opinas? Sí, de logo eu creo que o propio patrimonio en si mesmo penso que sí, que é valor suficiente como para que non poñas demasiadas cosas. É certo que vimos dende esta fin de semana xa que acaban de desaparecer esas macetas e acaban de recolocalas, non? Sí. Pero bueno, o mellor igual é que están en ese cambio, en esos procesos de colocación de cousas, ainda non acabou, non? Entón, isto é por partes.
pero bueno, creo que o dos materiais nobles, sí, de feito nos puxemos, cando empezamos a ver todo isto, dixemos, oi, pero tampouco creo que fora o material máis idóneo, de feito trasladámoslo, non? Comentámoslo tamén, incluso reivindicamos, non por focalizar o banco de madeira que existía no Magnolio do Lanzós, non? Pero claro que, home, eso é material noble, madeira, fai un entorno agradable, non? Isto como que o fai moito máis rígido e, bueno, de verdad que non... Mas algo de que che guste máis ou menos, é certo que os materiais nobles... Vou dar unha novedade por se a descoñeces. Creo que hai un club de ganchillo e calceta que se van reunir a finais deste mes para bordar ou facer un rollo para o banco do... En serio? Sí, en plan reivindicativo polo banco do Magnolio. Bueno, me parece unha idea extraordinaria, maravillosa, e que vai a ser unha cousa moi curiosa e para sacarle unhas fotos cando esteña. Igual nos temos que sumar, porque a verdade é que quixen que seguira ese banco de madeira. É un pouco, bueno, digamos que é unha especie de proposta reivindicativa, pero positiva e alegre, non? Que está moi ben, non? Mira unha cousa, houve unha polémica agora co tema da accesibilidade cos vehículos ao casco histórico. A sensación que me dá, máis alá de se é 15 minutos, media hora, unha hora, 3 cuartos, ou todo eso, a mí o que me produce un pouco de que non se fan as cousas sin ter previsto alternativas previas, non? Independentemente de que señan ocurrencias, home, hai cousas que son básicas. Aí atrás, eu levaba moito tempo sin ir por Carballo, e fun a Carballo, non é comparable de tanto, xa lle gustaría, Hai máis, é que me perdonen os carballeses, non? Era unha vila bastante feucha. Sen embargo, nos últimos anos, sufriu unha transformación que a mí me deixou un pouco sorprendido. Bueno, primeiro co tema de poñer os murais nas paredes, que fixeron ali, que quedaron moi chulas, pero sorprendeume que ti chegas ali, o centro está peatonalizado e ten aparcamentos a 100, 150 metros, aparcamentos gratuitos, públicos, para depois ir camiñando hacia o casco histórico sen ningún problema. Aquí houve unhas declaracións na prensa dun concelleiro dicindo que hai un aparcamento subterráneo, soterrado ali no campo e que a xente pode utilizar, lóxicamente pagando, non? Ou que se non o paga ele, o ten que pagar o comerciante. Entonces, gratuito non é. Se non é para uns, é para outros. Pero non se xeraron alternativas de aparcadoiros públicos. O aparcadoiro que hai agora mesmo no Carregal é un terreo privado, que se usa así, pero que é onde queren construir eses edificios pivotados en columnas e todo eso según o plan xeral. Entonces, creo que non, ao meu ver, eu polo menos as descoñezo, esas alternativas de aparcar un coche para precisamente humanizar, agás, claro, os residentes que podan acceder como en todos os sitios e tal, humanizar un pouco o casco histórico e proteger. Este casco creo que era merecedor traballando o asunto incluso de ser patrimonio da humanidade. É un privilexio ter isto. E que non se teña presto absolutamente nada, nin siquiera para isto, claro, é normal que se xenere polémica. Non opinas que é así? Sí, eu penso que sí, evidentemente, claro que hai polémica, igual que hai polémica aquí, ou en outros lugares que tamén levaron a cabo unha peatonalización das zonas históricas, non? Pero claro que aquí, por exemplo, é certo que gratuito non é, porque, bueno, o ben o paga o Concello, pero si é certo que de cara ao cliente si que hai un tempo, creo recordar, que me perdonen se me equivoco, creo que en torno a media hora que se dispón no parking do campo para calquera que queira vir, 20 minutos, ben, para poder acceder, vir, unha xestión rápida, e iso, bueno, pues pode axudar, non? Pero si é verdade que bueno, por a zona do Carregal, pois hai zonas de aparcamento ao longo do río, que, bueno, que non son grandísimas zonas de aparcamento, pero, bueno, poden axudar, non? E, sinceramente, claro que igual se pon como un diaño de aparcar as aforas e subir aquí, pero tamén eu digo unha cousa: se ti aparcas, imaginemos ao longo do río ou incluso pola zona do Carregal, e que chegar ao casco histórico de reloxo, son 5 minutos.
Claro, moita xente di, claro, é que hai que aparcar a lo lonxe. Bueno, claro, mira, que ti vas a Marineda e diste, claro, que en Marineda a barco xa estou ali. Pero o mellor aparcas na esquina do Marineda e hasta a tenda que tes que chegar, pois o mellor tardas 10, 15 minutos. Hai ese vicio que a xente se pode meter o coche na cocina. Claro, é concienciarse. Sí, é unha labor de mentalización, pero tamén unha labor non de tamén complementalo con alternativas viables. Hoxe mismo a veces é difícil aparcar, é cando ven moito visitante, cando hai a verdade que é complicado. E hai xente que xa vai directamente ali, xa non se complica a vida, vai aí abaixo o Carregal. Pero o día que desapareza o Carregal, porque, imagina, esperemos que non, porque hai moita polémica con eses edificios tamén, de cara ao plan xeral, pero imagínate que eso queda ou ben tapado por edificios, ou ben preservado para zona de esparcimento público. Tamén pode ser ao pé do río, porque ese é outro tema que me gustaría tratar contigo. Este é un casco histórico rodeado por dous ríos. É un privilexio. Totalmente. Pero realmente os ríos tamén están coidados, postos en valor como merecen, para integralos realmente nesa vida do casco? Estou convencido que agora coa Reserva da Biosfera, co traballo que están a levar a cabo, van a conseguir. Están no camiño. Levará tempo, pero volvemos ao mesmo. Tiñamos que anticiparnos, e isto tiña que estar feito con anterioridade. Penso que se viviu de costas tamén, tanto o casco histórico, viviuse de costas os ríos como parte de esparcemento do seu propio casco histórico, tamén do Parque do Pasatempo. É dicir, que temos, sempre dixen que aquí en Betanzos tiñamos algo realmente importante. E mire, vou recordar, porque vou comentar, porque hai anos, xa hai bastantes anos, todavía había outros candidatos para a alcaldía, e houbera un debate político que sobre organizar a Biblios, e deixei que a xente falara tamén no turno de preguntas. O que esperei ata o final é a idea que tiña, de verdade, saíme do corazón, porque, vamos a ver, Betanzos está claro, hai que ter dous dedos de frente e telo claro. O que pasa é que non nos anticipamos. Se Betanzos ten dúas xoias na súa coroa, e díxeno así, porque me saíume de verdade, ten dúas xoias na súa coroa, que son o Parque Enciclopédico do Pasatempo e o casco histórico. Se non traballamos por poñer en valor isto, que nos queda? E os ríos, como parte do seu esparcemento e da súa conexión, porque evidentemente, con todo o que temos aquí, non podemos pensar vamos a centrarnos nunha cousa que isto é o que nos vai a dar, non, é que temos que pensar no seu conxunto. Se ti faz un plan, xa non só do casco histórico, que si o estamos a falar, pero interconectas todo o conxunto do que ten Betanzos, que podemos exportar unha idea e unha imaxe de Betanzos moi completa. O Parque Enciclopédico do Pasatempo é unha cousa pero inmensa, xa non só de bonita, sino que non hai nada igual. A pesar do que fastidiamos. Sí, evidentemente. Bueno, que a extensión que tiña este parque era moito maior, non? Pero bueno, tendo en conta que o Concello no seu momento non podía afrontar as arcas, aportar todo o que tiña que aportar para mantelo, pero si é verdade que se foran as institucións que se meteran de cheo, pois igual estaríamos falando de outra cousa e non se perdería tanto o terreo do parque, non? Entón, penso que hai que elaborar algo todo nun conxunto, que non se fixo no seu día. Entón, agora, pois, estamos pagando un pouco todos estes temas, estas cousas que se dixan. Eu teño unha visión igual hipercrítica, non? Coa situación de Betanzos. Porque, sobre todo, os que non somos indígenas de aquí, que viñamos de fora, pois nos viñamos tamén un pouco atraídos pola beleza deste lugar, non? Este lugar que ademais ten uns privilexios maravillosos, que é a parte do que describíamos dos ríos, o parque enciclopédico, o casco histórico, pero que tamén, desde o punto de vista estratégico, xeográfico, é un dos concellos mellor situados de Galicia. Está intercomunicado con autovía, con autopista, a poucos kilómetros dun aeroporto, intercomunicado con cidades importantes a menos dunha hora, como poden ser Santiago, ou como pode ser a Coruña, ou pode ser Ferrol, Lugo. Entonces, quero dicir que está nunha situación verdadeiramente privilexiada, con vía do tren, a pesar de que non hai frecuencias, que está abandonada, que, bueno, o de sempre. Sempre, sí. Pero que despois é unha xoia desde o punto de vista patrimonial.
pero non só o tema medieval, sino a súa historia, estamos encima dun castro, a súa historia romana, e tamén, agora que falábamos de González Villar, pois tamén todo ese patrimonio modernista. E todo o legado patrimonial que deixaron os irmãos García Navella. Hai un lugar maravilloso, e que ademais forma parte tamén da historia, da memoria, como pode ser esa, non sei como chamar, esa superlavadora, que é o lavadoiro das Cascas, que era un lavadoiro social, e que é un lugar fermosísimo, maravilloso, e que a veces que teño ido ali, dame moita mágoa ver tamén o abandono dese lugar, cando tiña que ser un atractivo maravilloso, ir hasta ali en la Queseña de paseo, tanto dentro como fora, porque está nun enclave privilexiado. Entón, iso é tamén un pouco a mostra, non, de que desa falta de cuidado, non, do noso, do noso, deso que deberíamos ter orgullo de ensinalo, de levar xente canta máis mellor, pois a ver estes sitios, porque é un lugar único, como outros, non, que hai, xa non falar das iglesias, e dos templos, e de todo isto. Absolutamente. A mí me produce un pouco de pena tamén, pois ver que, bueno, por cada rúa que te metes, casas apuntaladas, en estado semi-ruinoso, sin que boten anos apuntaladas, anos, sin facer nada. E eu entendo que en moitos casos, se ten comentado aquí, bueno, que son de moitos propietarios, porque son herencias, porque todo é moi dificultoso, porque tal. Claro, pero que onde hai unha ruína, as institucións tenen que actuar, porque representan un peligro público. Sí, totalmente. Non é só apuntalar ou poñer unha cinta con os conos. Eu creo que ten que haber, eu noto inacción real. Sí, a ver, está claro que isto é o que estamos a percibir aquí en Betanzos, e sí que houve moitas vivendas que botaron anos e anos cos andamios postos ou simplemente sen andamios, simplemente coa ruína e caendo as vivendas, non? Co risco que eso supón, que bueno, que é certo que polas casualidades do que fora, pois aquí en Betanzos as casas caen de noite. Bueno, teño un respeto pola xente que pasa. Bueno, non tampouco vimos a rirnos do tema, pero bueno, que é curioso, non? Houve a casuística de que caían de noite. Vos tedes que cambiar o logo da asociación. Sí, bueno. E poñerle logo un casco de logo. Bueno, casco histórico. Sí, bueno, creo que en algunha actividade creo que xa pensamos en iso, que xa o puxéramos en algún momento, non? Porque así como para reivindicar a situación, en fin, a verdade é que sí, non? Pero bueno, é certo que isto estaba a pasar, non? E volvemos outra vez a esa falta de planificación, a esa falta de anticipación que non se tiña, non? É certo que, bueno, pois con tempo vemos que esas normativas van mudando, van cambiando, e bueno, pois creo recordar pouco antes da pandemia, cando a Xunta de Galicia presenta o plan de xurbe, pois tamén un pouco froito dunha, bueno, tamén nos convidaron naquele momento pois a asistir cando presentaron en Betanzos, e trasladamos xa directamente unha casuística que ocorre nas vivendas do casco histórico de Betanzos, que claro, que hai casas que son moi estreitas, hai vivendas que non dan unha dimensión óptima, digamos, para vivir hoxe en día, non? Entón, nas vivendas que había antes, pois, bueno, a xente adaptábase ao que había e era o que onde vivían, pero claro que hoxe en día pois é máis difícil. Entón, o que nos trasladábamos naquele momento, que nos presentaba ese plan de xurbe, pois, oye, creo que xa non só por Betanzos, esta cuestión xeral para toda Galicia, creo que o que hai que ter en conta é que, oye, se ti tes dúas vivendas estreitas e queres unidas por dentro para facer algo un pouco máis habitable ou, por exemplo, máis atractivo para que a xente pode invertir cartos e digo, pois invirto aquí que aquí me vale a pena, non? E podo poñer a vivenda un pouco máis o que me interesa, e así a xente pode invertir no casco histórico e podense rehabilitar. Iso sí, claro, a fachada temos que mantela como se foran as vivendas. Bueno, pois, isto sí que se contemplou en unha nova normativa que puxo a Xunta de Galicia, xa coñécelo, non hai moito, pois isto permítese. Volvendo mesmo, vamos con retraso, porque se isto se fixera antes, xa non só por Betanzos, se podía ter rehabilitado moito máis. É mellor, pois, iríamos falando de outros temas. E
e ao mellor complementado tamén con outro tipo de políticas a nivel de vivenda, tendo en conta agora a problemática que hai, tanto de lugares, cos precios que teñen, o tema de que se están empregando, bueno, en moitos casos sirve para que se restauren, pero tamén podemos acabar cometendo excesos no tema dos pisos turísticos, non? E despois tamén, claro, nesa posibilidade de acceder a esa unificación de dúas vivendas cando son estreitas, moitísimas son estreitas. É que metanzos son moitas. Algo alto porcentaxe do casco histórico. Claro, bueno, e un pouco ir complementando todas estas cousas para ir facilitando, porque eu creo que o obxectivo ao final é darlle vida ao casco. Sen dúbida. E darlle vida non só, bueno, o comercio, a vida que ten hoxe Betanzos, hai que agradecerlle moito o comercio que ainda resiste. Sí. A pesar dos hai moitos que felicitarlos e agradecerlle ao comercio do casco histórico todo o que están a facer. E depois, aparte deso, non é só o comercio, senón que teñen que vir residentes a Betanzos, xente a vivir ao casco histórico. É un lugar maravilloso que, lóxicamente, todo ten as súas pegas. Pois que vivimos nuestra radio, pois temos que coller o coche para vir aquí. E os que viven aquí, pois ao mellor van ter o lío do coche, de aparcar ou tal, pero vivir en un casco histórico como este é un privilexio. Absolutamente, non sei que trasladamos sempre. Entón, bueno, eso é unha das cousas. Outra cousa, outro asunto que quería tocar contigo, visto que caeu toda esa ruína que había ao redor do Pazo de Lanzós, bueno, ahora quedou a torre á vista, bastante deteriorada, o Pazo tamén está nunha situación casi o que está en mellor estado é o bar Lanzós, de todo ese monumento que é maravilloso, o Pazo é impresionante. Como ves ti que debería de quedar todo ese espazo? O espazo que caeu e que se debería de facer con ese espazo? Bueno, sinceramente, nos enviamos un correo electrónico tamén para o Concello, nos notificamos un pouquiño unha idea que temos moi clara, e que me perdoen se acaso os propietarios desas parcelas, pero honestamente, creo que o que vou a dicir non hai lugar a dúbida. É dicir, ter un pazo como o Pazo do Lanzós, que é certo que está a Torre do Lanzós, que debería, agora que queda á vista, hai unha parte que se ve deteriorada. Eu creo que, neste caso o propietario, tiña que ir pouco a pouco pensando en rehabilitar esa parte e poñela decente, non? E a parte, o que é a propia parcela, sin dúbida, para mí tiña que ser un lugar de esparcemento para o casco histórico. Non sei de que maneira, evidentemente expertos, arquitectos, deberán de establecer esas líneas a seguir, pero para mí tiña que ser un terreno público de esparcemento, unha praciña, de alguma maneira, ou mellor con unhas escaleiras que poidan conectar ca rúa da Baixo e coa rúa de Santiago de Baixa. Penso que debía de ser un esparcemento, poñer, non sei se aí colocar un árbore máis, pero bueno, facelo humanizar esas parcelas e que formen parte dese entorno público que vai a poñer, dende o meu punto de vista, se isto se fai, vai a poñer moito máis en valor o que é o Pazo e, dende logo, toda a contorna que hai. Sen dúbida alguna, eu creo que ver un Pazo completamente á vista dá unha sensación de monumentalidade ao casco histórico. Eu vou ir máis alá. Digo isto a título particular. O que eu opine non é o que opina o Lar de Onta, que igual non ten nin por que ter opinión sobre isto. Pero, bueno, xa que estamos falando, conversando. Eu ese Pazo o vería como expropiado e pasado a titularidade pública. E ao mellor convertido para darlle vida, pois ao mellor, por que non, ou ben en un edificio que dé un servicio público do tipo que seña, non sei, ao mellor o propio Concello ao mellor estaría ben aí, non o sei, ou ao mellor algún tipo de oferta de hospedería, de hospedaxe ou algo así, pero que fora un ben público, porque é un Pazo, digamos que no lugar, un dos lugares máis representativos de Betanzos, e deixalo máis privadas, desde logo, tería que estar de alguma maneira condicionado a certo tipo de usos, porque é un peligro moitas veces, dependendo de que non sei nin quen é o propietario, de quen seña o propietario, o uso que se faga dese edificio, ou que se deixe ir caendo, ir deteriorando, sin actuar en él, cando ten que ser un ben protegido, é condicionado a unha serie de cousas.
Eso non, a deixadez non collen este tipo de cousas. Eu creo que hai que obrigar, dunha maneira ou de outra, as institucións tamén, a poñer en valor un edificio histórico que está catalogado e que é un ben de todos, ao final, non? Un ben histórico, un patrimonio. Por eso che digo que eu, sí, o espacio que teu, lóxicamente, eso ten que ser público tamén. Dende o meu punto de vista, sí. Iso é o que abre a vista ao Pazo, que antes estaba tapado. Sí, dende o meu punto de vista, sí, xa digo, porque crea unha maior monumentalidade á zona e que dalle moito máis valor. Eu teño visto casos de que, ao mellor, a Xunta de Galicia ou algún tipo de institución, pois comprar, como comprou o castelo do Pambre, ou como agora se entrou entre a Diputación e a Xunta nun proceso tamén de compra da Torre de Caldaloba alá en Cospeito, alá no monte, non? Entón, eu creo que hai bens que sí, que son susceptibles de ser expropiados e que pasen a titularidade pública. Eu creo que o Pazo de Lanzós é moi representativo tamén, aparte das igrexas e tal, da historia de Betanzos. Entonces, bueno, eu vexo así, pero bueno, é unha opinión persoal. Bueno, a verdade é que evidentemente se podría dar outro uso, aquí entramos nunha controversia un pouco entre que tamén foron parte da vivenda, tamén, quero dicir que eu non me meto neso, pero quero dicir que poñelo en valor, cuidado. De feito, vouche contar, cando se iniciou a Asociación do Casco Histórico, lá por ano 2009, recordo de novo, un gran caballo de batalla que tivo foi como presionar moito, precisamente porque se centrou, empezou a centrarse naquele momento moito na Torre de Lanzós, que estaba nunha situación realmente deplorable. E sí que se presionou moito de cara ao Concello para que isto tamén fora de cara aos propietarios, que polo menos mantiveran o que é a estructura da torre, non? De feito, despois de moitos anos insistindo, moitos anos pelexando, pois sí que fixo un traballo de contención da propia torre. Claro, quedou ben a parte frontal porque estaban as casas antiguas, non? Pero agora mesmo do que estamos a falar é precisamente de un avance, de poñer en valor o que tanto o Pazo como o entorno. Creo que aquí sí que se debe de volver a traballar para que isto se poña en condicións. Logo, o que comentaste, pois bueno, mellor isto igual é cuestión negociable, que levará os seus tempos, se se quere non volve aí, se non volve a meter moito, pero sí que poñer en valor o Pazo e o entorno é o primeiro paso. O Pazo no seu conxunto, porque totalmente, ti sabe, lo de andas ao redor do Pazo, que é un edificio voluminoso, grande, a verdade é que é un edificio que paga a pena poñelo en valor e darlle un uso. A mellor maneira de preservar as cousas é que teñan un uso, que non esteñan. Sí, incluso a propia Torre de Lanzós, a min pasaseme pola cabeza, claro, estou falando, o propietario non está escoitando, perdón, que estamos a falar. Oye, vos facede a propiedade de vos o que queirades, non? A min deixareme tranquilo, non? Pero si é certo, depende. Pero si é certo que a mí se me pasa moitas veces pola cabeza, pois incluso como un museo do casco histórico, ou poñer en valor un pouco, un uso público e poñer en valor o propio Pazo, de alguma maneira, está claro. Xa que falamos de edificios, tivemos aquí o anterior a ti, que estuvo na 10ª conversa, era o director do CIEC, un edificio tamén maravilloso e que, bueno, tamén, se alguén con responsabilidades escoita, pois, home, estaría ben que solucionaran dunha vez todo o tema da fundación, xa que pasa a poder o edificio e o legado de Núñez pasa a poder do Concello, pois tamén que a xente se empeza a poñer as pilas porque ese edificio necesita unha reparación, unha mellora da súa fachada, que é unha fachada modernista maravillosa, e despois certos defectos interiores que ten, estruturais, de goteiras, etc. Aí hai unha gran colección de obras de arte de todo tipo, un legado magnífico, e creo que o edificio ben o merece, non? E tamén forma parte do casco histórico. Volvo a dicilo aquí, que o dixemos aquí tamén con Pedro, pero creo que é un asunto importante e que é moi asumible nestes tempos, tampouco é a morte de ninguén. E se hai que recurrir a créditos, se ten recurrido a créditos para cousas menos importantes que eso. E implicar a máis institución, porque non deixa de ser un lugar de... Bueno, creo que a Diputación sí que está implicada, leva anos implicada, pero a quen faga falta. Sí, exactamente. Buscar todos os medios posibles para que este edificio conserve a
monumentalidade que ten é que se poña moito máis en valor. De feito, eles están a traballar, eles están a levar un traballo magnífico. De feito, eu sempre digo que tamén hai que cuidar todo o traballo que fan ali, porque poñen en valor tamén o casco histórico e conectan. Volvo a repetir, as exposicións que hai ali son visitables, por se alguna xente que pasa e ve xente ali traballando, dice, non vou entrar porque, aquí deben de estar ocupados e non se pode entrar. Sí, se pode entrar, se pode ir a ver, non vos cortedes, eles están encantados de que a xente vaya a ver as exposicións, e, por lo tanto, convidar aquí a xente, por se non o sabedes, ou vos tirades un pouco para atrás, ou ver que hai ali xente con aqueles rollos dos grabados, é xente que vende todo o mundo, por certo, e que entrade con toda a cara, que seguramente vos van a tratar maravillosamente. De feito, podemos dicir que están desexando que os visitantes vean ali. Moi ben. Dinos, xa entramos no tramo final da conversa, dinos, así, xenéricamente, cal sería o ideal para ti? Así, soñando un pouco, de vetazos, como verías? O ideal. Bueno, tampouco nos largues aquí. No, resumidinho. Bueno, tal e como son eu, pero yo me podía ir a moito tempo, non? Pero bueno, sintetizando, non? Pois mira, a verdade é que, honestamente, vímoslo resumindo ao longo de toda a conversa, non? É dicir, eu o único que quero transmitir e que quero trasladar é que se poñan as pilas e que se xunten todos os partidos políticos con representación, como dicíamos na media da conversa, e que pensen en baixar un poquinho as pretensións todos e que miren por vetazos e de unirse, independentemente das súas pretensións, porque se eso se fai, conseguiremos pois un casco histórico rehabilitado, onde haxa vida, onde haxa máis comercio no casco histórico, comercio diverso, para poder ter un mercado de abastos en funcionamento. Agora fixeron un traballo moi bon, a verdade é que por dentro está espléndido, tienen unha visita que o Concello tamén para poder verlo, de verdade que é maravilloso, pero hai que traballar para poñelo a funcionar, e canto antes mellor, porque isto sí vai a dar vida. Entón, eu que soño un pouco é precisamente con isto, con ver un casco histórico cheo de comercio e de vida, con xente vivindo no casco, cos nenos xogando nas rúas, nas prazas, co seu nivel de hostelería funcionando, con actividades culturais que sí que se fan, e é verdade, hai que poñer tamén en valor que tamén entre as diferentes asociacións, como la Riuta, que está a levar a cabo un traballo cultural maravilloso, e incluso o Concello chega tamén o verán e se fan actividades nas rúas, que moitos concellos mellor non fan tantas, pero sí que se fan cousas, e isto sí que é o que hai que facer. Non? Eu soño un pouquiño con isto. Hai que traballar no tema da rehabilitación e hai que traballar un pouco en dar as facilidades tamén para que novos comercios poidan abrir na zona bella, e xa digo, é o meu soño, non? Espero poder velo, e que isto, pero para iso temos que traballar as institucións, os partidos políticos aquí en Betanzos teñen que baixar un pouco as orellas todos, pensar que vamos a pensar de verdade na cidadanía e no casco histórico, e ter altura de miras, que iso é o fundamental, é o prioritario, porque xa levamos tempos de retraso, e como levamos tempos de retraso, pois vamos a facer un símil como no ciclismo, agora temos que sprintar un pouco para coller o pelotón, e creo que isto é o que hai que facer. Ben, como temos aquí a unhas cuantas persoas entre o público, sempre temos a costume de chamarle, abrimos o micro un pouco, por se alguén quere facer algunha pregunta, por se alguén quere insultar o oponente, para o que queira, non? Entonces, nada, non tedes nada que comentar, que preguntar, engadir, porque igual se nos quedou algo no tinteiro, que tamén é posible, porque aquí como vai todo sin guión, según vai xurdindo, sin problema ningún, aberto a conversas. Parece cortadiña, así. Sí, cualquier cousa que se poida aportar, e adiante. Nada. Bueno, pois hoxe a xente non está faladora. Bueno, xa para ir rematando, agora ven o apartado da publicidade, do autobombo, entonces agora, nada, decir que temos unha actividade esta semana, que é a presentación
dun libro que se chama A noite que se foi a luz, non ten nada que ver co apagón do outro día, foi casualidade, o libro xa estaba pensado de antes, pero ven moi ao conto, e o asunto en donde estará o propio autor, Manuel Santamariña, que é un profesor que deu clase en moitos sitios, pero tamén aquí cerca, en Aranga, e ven acompañado do presidente da Asociación Cultural Xermolos, que sabedes que é que organiza o Festival de Pardiñas en Guitiriz, non? Alfonso Blanco, que é todo un persoeiro, non? Da cultura galega. E depois, bueno, vamos a entrar xa nas próximas semanas coas xornadas irmandiñas que facemos cada ano, este é a quinta edición, que intentamos antes do que é a feira medieval, pois darlle un pouco de contido histórico á feira medieval, que moitas veces as feiras xa sabemos en que acaban, sendo casi un feirón máis que unha feira medieval. Entón intentamos darlle un sentido histórico, relacionado sempre con xente de Betanzos, non? Da historia medieval de Betanzos. Este ano van dedicadas a Xoán Núñez Pardo, que era o pai do mariscal Pardo de Cela, que tanta trascendencia tivo na historia de Galicia, pola resistencia que fixo ao tema das tropas aliadas contra os reis católicos, incluso o último reducto foi a súa filla na Torre de Caldaloba, precisamente, e onde vamos a ter unha visita guiada ás tumbas que hai aí na igrexa de San Francisco. Vamos a ter tamén unha conferencia de María Luisa, da profesora da Universidade de Coruña, María Luisa López, sobre a tumba logo deste Joao Núñez Pardo, que foi gobernador de Betanzos, e onde vamos a ter tamén a presentación do libro Gorriones e Halcones, un bestseller sobre a historia medieval de Galicia, coa propia autora Carmen Blanco, que estará aquí. Entonces, nada, simplemente decirvos que esteñades atentos ao que vayamos publicitando nas redes sociais do Lar de Unta, por aí. Estades todos convidados, todas as actividades que facemos son gratuitas, e agradecer novamente a Juan que estivera aquí con nós. Gracias a vos, gracias a vos. Os que estades vendo isto en directo, pois tamén un saúdo cordial a todo o mundo, espero que o pasarades ben coa conversa esta, e depois poderedes velo, aparte de no Facebook daqui das redes sociais de Betanzos, pois tamén quedará colgado do YouTube do Lar de Unta. Pois moitas gracias, foi un privilexio e unha honra que me invitarades e formar parte tamén de estas conversas que me parece unha iniciativa maravillosa para que quede aquí un legado. Bueno, quedas aí grabado para a historia de Betanzos, non sei se para mal ou para ben, esperemos que para ben, aquí vimos aportar en positivo. O peor que pode haber é pasar desapercibido. Exacto. Pero bueno, moitísimas gracias, un placer. Igualmente. Muchas gracias. Y nada, muy bien.